Ben, imos a empezar xa. Temos unha tarde bastante completiña. Como vedes. Esta sesión que vamos a facer agora Pilar e eu, pois, en realidade, un pouco para contarvos que xa o sabedes, pero algunhas cuestións de un pouco onde estades metidos, non? Que significa estar no plan de millora, algunhas cuestións básicas, algunhas cuestións en relación a cosas que, bueno, pois un pouco vos preocuparán, sobre todo aquí en diante, que será pois, como facer a memoria ou como cuestións relacionadas así moi básicas co tema da xustificación final, de gastos e memoria, etc. E se nos dera tempo a nada, algunha dúbida, pero, bueno, sabedes que para dúbidas así concretas estamos sempre a vosa disposición a través do correo electrónico, do teléfono, porque, ademais, despois temos unha terceira sesión todavía de experiencias e queremos chegar a ela, pois, sobre todo que cheguedes vos con enerxías, entón vamos a facer o máis rápido posible. Vamos incluso a pasar por algúns dos aspectos así de maneira un pouco máis rápida, á vista un pouco tamén do que se falou pola mañá, que xa se trataron algúns aspectos e non vamos a incidir máis neles porque pensamos que as persoas que o fixeron moi claro. Ben, sabedes que o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares é unha rede que está en construcción, e continúa en construcción e seguramente, pois, bueno, sexa bo que así sexa, que se continúe e polo que sabemos en este próximo curso pois anda que con algo menos de orzamento, pero que vai a continuar. Entón, en principio, é unha rede que nace no 2005, no 2003 é cando se crea a Asesoría de Bibliotecas Escolares e cando comeza a Consellería o seu plan de mellora de bibliotecas escolares no ano 2005, o curso 2005-2006 é o primeiro ano do programa. Sabedes que paralelamente ao programa de bibliotecas se está traballando en ámbito do fomento da lectura a través do programa Hora de Ler e dunha serie de accións e que sempre se fai tamén en colaboración coa rede de formación de profesorado precisamente pola importancia que ten a formación permanente xustamente do colectivo no que estades incluídos. E precisamente desa formación do profesorado e desa colaboración é froito tamén este tipo de actividades. Ben, dende sempre a función da asesoría que representamos Pilar e eu foi e do programa foi a difusión dun novo modelo de biblioteca escolar. Ese foi o seu obxectivo e continúa sendo. E ese modelo irá adaptándose, non é un modelo pechado, é un modelo que ten unhas determinadas características, pero que se terá que ir necesariamente adaptando ás necesidades que vayan xurdindo, por un lado, no sistema educativo, que ten que dar servicio á biblioteca escolar, ao alumnado e ao profesorado, ás comunidades educativas, e, por outro lado, segundo as necesidades e, ás veces, as circunstancias, como é o caso nestes momentos que hai que adaptarse un pouco, digamos, en plan resistencia, non? Para seguir dando saltos hacia adiante cando sexa posible. Desde logo que sexa unha biblioteca máis acorde con esas necesidades que van xurdindo e unha biblioteca para unha sociedade da información e a nós nos gusta decir da imaginación, que non podemos deixar de lado, para unha sociedade diversa, complexa, cambiante, como todos vivimos todos os días. E unha biblioteca que facilite a construción do coñecemento. E con eses vimbios é co que hai que ir construindo co resto da organización do centro, co resto de programacións, competencias, etc., pois todo. Perdonade que me dé a volta porque non sei... é que eu estou vendo como reducido e digo, que pasa aquí? Ben, ese novo modelo non vai moito máis alá das transformacións físicas, que as hai, as houbo e as sigue habendo, pois gracias aos recursos económicos que se puxeron en xogo para este programa, pero a biblioteca vai máis alá desas transformacións. A biblioteca, como nos gusta decir moitas veces, é unha cuestión de actitude tamén. Pode que un espacio non sexa o bonito, o grande e o ben equipado que queremos, pero se temos actitude no centro de ofrecer ao noso alumnado un concepto de biblioteca, pero non o concepto, sino unha vivencia de biblioteca, seguramente que o consigamos. Como se conseguiu moito antes de que houbera o plan de mellora de bibliotecas escolares en moitas das que houve en Galicia e sigue habendo.
Ben, o Plan LIA 2010-2015 de bibliotecas escolares é, digamos, o aván, un paraugas que recolle as actuacións da Consellería neste momento, xa digo, tanto para bibliotecas escolares, non soamente o plan, sino outras actuacións que hai para o conxunto das bibliotecas, e que, de feito, vos coñecedes, porque antes de entrar no plan de mellora xa coñecedes que houve algún tipo de recursos, non eran suficientes, nunca o son, pero sí que había, e se foron, mentras se puido, distribuindo recursos para que, de alguma maneira, todas as coleccións se puderan ir renovando e incluso algúns parte dos equipamentos. Ese plan LIA, por suposto, ten obxectivos, liñas estratégicas e medidas, e tedes un pequeno resumen na libreta que levades canda vos nos materiais. Bueno, ese cartel de hai 2 anos que levaba o título, o lema de un mundo de oportunidades, quería decir moito nese sentido de que nos queríamos recoller aí pois todas as oportunidades que se abren a partir da biblioteca. A biblioteca vai ser o que o centro queira que sexa. E, polo tanto, está aberta, non? A que podades crear incluso novas funcións, se non chegaran as funcións que xa temos, que xa non damos feito, non? Pero a min, por exemplo, esta mañá, cando estaba falando Benigno, había algo que me parecía moi interesante, e seguro que a vos tamén xa vos pasou moitas veces. El parte dun proxecto interdisciplinar e, cando se dá conta, está cun proxecto de centro. É dicir, non é que empezar a pensar nun proxecto de centro, non, pois aquí pasa exactamente igual. Esa é unha biblioteca para todos, unha biblioteca para todo, como decía tamén Carmen, para tratalo absolutamente todo, e que atende a todos os membros da comunidade educativa. Aí ides vendo diferentes orientacións, pero está claro que a vosa biblioteca dá para todo eso e para bastante máis, non? A biblioteca apoia os proxectos de centro, é dicir, é, como se decía esta mañán, o que di o proxecto educativo de centro. Responde a ese proxecto educativo. E por eso as bibliotecas son distintas en cada centro, e cando se abren os blogs e aparecen as fotos, pois vas identificando cada unha delas en cada lugar, adaptadas ao seu contexto. Se falamos da convocatoria do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, vedes que é unha convocatoria anual, a que os centros deben presentar unha serie de documentos, tendelos presentes porque os acabades de presentar todos vos, un proxecto de renovación, esos serían os anteriores, non? Tendes que presentar un proxecto para o seguinte curso, presentades a memoria que dos anos pasados, dos anos anteriores, e un programa de actividades en relación ao proxecto lector de centro. Designamos unha persona como persona responsable e aí ponse claramente con asignación horaria, priorizando un perfil con formación específica, con disponibilidade, con interese, con estabilidade no centro. Todo eso debería ser a Biblia, sí, debería estar na Constitución, por decirlo de alguna maneira, porque se esa persona responsable non cubre un pouco estos mínimos, estamos un pouco no aire. Este ano, por exemplo, dos 504 centros que están no plan de mellora, tivemos 200 cambios de responsable. 200 renovacións. Moi perigoso, moi perigoso. Bueno, vos, todos tedes unha historia de alguna maneira de trato coa asesoría, pero sabedes que unha das cousas nas que facemos fincapé en que, efectivamente, o papel do equipo é fundamental, pero o papel do coordinador, chamámoslle bibliotecario, chamémoslle responsable, chamémoslle X, é fundamental, en parte, porque está ben que unha persoa, non vamos a ser utópicos, non estamos todos para todo, hai que ir e hai perfiles máis adecuados para coordinar un equipo de persoas que vai ter ademais unhas especificidades tantas como as que ten a biblioteca escolar. E, por tanto, outra cosa é que haxe despois unha distribución de traballos e que evoque ese, e ten que ser así, pero non é de recibo, sabemos a que se debe, sabemos perfectamente a que se debe, pero é difícil de manter un programa que ten cada ano, porque este ano houve 200 persoas que cambiaron do equipo responsables, da responsabilidade do equipo, e non pensedes que é simplemente polo tema das horas. Non se debe, basicamente, ao tema de que non tiña horas esa persoa e hai que darlle outros. Moitas veces responde a outro tipo de plantexamentos. En xeral, hai maior recambio en aqueles centros donde hai, solamente vou dicir isto así de clariño, en aqueles centros donde o compromiso é menor tamén por parte do conxunto
do centro e por parte do conxunto do equipo directivo, e donde todavía non se entende a importancia da biblioteca. En ese caso, o cambio faise dun ano para outro, e veña outra vez, e agora veña esta outra vez, agora toca ya este, agora mañana, non, e que agora... Eso é imposible. Nese sentido, son moito máis, é certo, do ano pasado para este, houve 7 baixas no programa de bibliotecas escolares. Algúnas desas baixas deron os seus argumentos. Para eles, e argumentaban os directores, a biblioteca vai seguir funcionando, pero nós non nos comprometemos cos requisitos que exixe o plan. Non nos podemos comprometer polas razóns que sexas, unhas por unhas outras. Unhos eran porque simplemente os profesores do centro non estaban dispostos a dedicarlle esas horas que lle dedican outros ao tema da biblioteca e decidiron darse de baixa no programa. Nos agora estamos falando do programa. En este caso, houve unha renovación, iso é imposible de manterse durante moito tempo. É certo que os responsables da Consellería, que nos toca, que é o noso director, está perfectamente coñece esta situación e tamén sabe o que nos pensamos ao respecto de cales son as medidas que habería que tomar e que sería necesario tomar para tratar de evitar ou de paliar este tipo de cousas. Pero tamén hai unha parte de corresponsabilidade por parte dos centros, dos equipos directivos. E nese sentido, aos que estades aquí, vos animamos en parte a que é preferible distribuir mellor o traballo, é preferible, como dicimos moitas veces, ter conta das prioridades e racionalizalas en función do tempo que temos disponible entre todos, antes de queimarse e de ao ano seguinte a que pase outro que se volva a queimar, porque entonces non se leva un proxecto adiante. Bueno, como se vedes aí, e sabédelo porque tamén se dixo esta mañán, se prima para entrar no plan de mellora de bibliotecas aquelas bibliotecas, aqueles centros educativos que, entre outras cousas, en todo o conxunto de posibilidades de actuación da biblioteca, traballan no ámbito da educación para a información. Ata o momento, pois sabedes que o primeiro ano a axuda é importante, o segundo ano tamén ata agora era semellante, quizás un pouco máis baixa, pero semellante, e tamén esperemos que este ano podamos mantela, se non a un nivel tan alto como foron os anos anteriores, porque tamén as persoas que están, digamos, os centros que continúan un segundo ano, pois que poidan ter unha axuda significativa, vamos a dicirlle, dentro das circunstancias que é. E despois xa, os centros que continúan, é unha axuda, digamos, para o mantemento da colección. E polo momento parece que vamos a continuar nesa liña, xa digo, cos límites que poñen os orzamentos que temos este ano, que son bastante menores do ano pasado. Os equipos directivos, en este momento, xa terceiro ano, para diante, o que deberían era garantir que se arbitran as medidas para que a biblioteca teña continuidade, como espacio educativo que hai, recurso educativo que hai, que está de responsabilidade do centro. E, por tanto, hai, ademais, o orzamento que facía mención esta mañán, orzamento ordinario da biblioteca, que debe ser, inda que sexa o mínimo, que poida distribuirse no centro, pero ten que existir un orzamento ordinario e se ademais veñen os extraordinarios, pois benvidos sexan. Pero esa é unha das condicións que debería ser para a continuidade, estabilidade, basicamente, a organización dos recursos humanos, unha distribución apropiada para manter ese recurso activo e un orzamento anual que ao mesmo tempo faga posible. Actualmente sodes 504 centros, para que vexades un pouco, en este momento hai 157 institutos, 263 CEIPs, 2 centros de educación especial, basicamente os números grandes sabedes cales son, 2 centros conservatorios de música, 42 CPIs, 10 CRAS, 8 escolas de educación infantil, 2 escolas de idiomas, acaba de entrar e estará por aquí presente o compañero ou compañera que leva, creo que é un compañero, a escola de, vamos, o Centro de Educación de Personas Adultas, de Pontevedra, creo que é. Ben, ese é un pouco o reparto. En canto a porcentaxes, antes nos comentaba José Antonio Camacho, nos preguntaba polo porcentaxe de, digamos, de cobertura do programa, non? Se sorprendeu moito, porque penso que é un dato sorprendente, que despois de 8 anos de programa, o 62% dos IES públicos dos IES
dos institutos deste país, pois este dentro do programa de bibliotecas escolares. É un dato, desde o meu punto de vista, moi alto, moi significativo, igual que o 60% dos CPIs. Logo, nosotros hai que ver a outra tipoloxía dos centros, hai que atender moi ben no canto dos CPIs. No momento dos CPIs hai que ter en conta que moitos CEIPs aínda son centros que realmente son unitarias. Entonces, digamos que sería o 57% do total de centros que teñen a epígrafe de CEIPs, pero o 53% dos centros de CEIPs que teñen máis de 6 unidades, que tampouco é mala cobertura, digamos, non? Despois, claro, hai outros centros, outra tipoloxía de centros máis específica que xa é un poquinho máis difícil acadar, seguramente o 50% xa sería unha boa cobertura. Porque, ademais, como sabedes, estar no Plan B, en parte tamén é certo que hai que cubrir unha serie de requisitos, pero é vontade do centro. Eu podo querer participar dese programa ou non. Por tanto, hai centros, e eu sempre, é un caso moi paradigmático, o Centro Galego que levou o primeiro Premio Nacional de Bibliotecas Escolares no ano 2003, que foi o centro este da Coruña, a ver se o digo agora, o IES, que está ali onde xo sabedes, que está Monte Alto. Ese centro nunca tratou de ingresar no Plan B. É un centro, non sei agora como estará, pero supoño que ben, e espero que ben, pero un centro que polas características do seu traballo sería dos primeiros en entrar, pero que nunca presentou solicitude. Bueno, o premio era de 40 millóns de pesetas naquel momento. Consideraban que non debían quitarlle orzamento aos outros centros. Tamén para que vexades a relatividade das cousas, no ano 2003 este instituto gana o primeiro Premio Nacional 40 millóns e cos mesmos cartos, 250.000 euros, sale o primeiro plan de mellora de bibliotecas escolares. Que foi exactamente... Ben, estar non é solamente recursos económicos, nos procuramos que o programa non solamente sexa eso, e, por tanto, unha das primeiras cousas que eu supoño que vos estades empezando a ver, algúns, outros sei que todavía non, e agora vos explico o que é o foro de correo. O primeiro que se crea tamén, para que esteades en contacto, é un foro, un grupo de correo que se chama o Grupo Plan B e que é un grupo de Google. Agora mesmo, o que facemos é integrar en ese grupo os correos das persoas responsables. Ben, este ano Google cambiou a súa maneira de facer isto, ou cambiara, agora volve outra vez, a permitirme, levo o tema, digamos, o mantenimento da conta, e durante un ano non me permitía a min introducir directamente a correos. Entón, que pasou? Que o ano pasado cambiáramos a fórmula de facelo e, ademais, se agradece tamén que se faga así, teríades que telo solicitado. Eu sei que hai centros que o seu responsable ou a súa biblioteca aínda non recibe os correos do Grupo Plan B. E é unha mágoa, porque se está movendo unha cantidad inxente de información, de propostas, de traballo, de solucións a problemas que aparecen, solucións, por exemplo, que aparecen con respecto ao programa Meiga, unha persoa manda un correo e nós, por exemplo, salvo que vexamos que non hai resposta a media hora ou a unha hora ou no día, pois non intervimos, porque sabemos que vai haber outro compañero que está traballando tamén e que lle vai a dar unha resposta. E os que sodes usuarios do grupo sabedes que iso funciona así, que todos os materiais se comparten, etc. No dossier ese que tendes sobre os encontros, con información sobre os relatorios, tendes a maneira de entrar. Se seguides as pautas, entrades no programa, é dicir, no grupo de correo. E se non conseguides, simplemente nos mandades un correo e vos introducimos directamente. Outra cosa que recomendamos, Pilar e eu, últimamente, é que abrades unha conta para a biblioteca do centro, en algúns destas contas de correos de Gmail ou algún que consideres oportuno, que abrades unha conta de correo para o equipo de biblioteca e que nos damoslle de alta de tal maneira que chega a esa conta e calquera compañeiro do equipo que teña a clave, porque será unha clave compartida, esa conta común, pois lle chegan os correos e pode participar de toda esa información. Nos parece, foi algo que foi evolucionando, unha necesidade que foi se vendo co tempo, vale? Ben, esa é unha
parte da rede. Parte da rede é esa maneira tan simple, pero complexa, na súa funcionamento, de que esteades en contacto. E vos recomendamos, de verdad, que se non recibides os correos, que non lo fagades saber ou que os solicitedes para que realmente vos cheguen. Aí hai intercambio, bueno, xa o vedes aí, todo eso. E se crean vínculos, tamén nestes encontros, vínculos persoais de colaboración. Ao mellor hoxe non vos pasou, seguro que sí, algún seguro que lle pasou, pero puxestes cara, mañán o vades a escoitar moito eso, estamos os 500 e iso se escoita moito. Por fin, ti eres fulanita, mira que cantidad de veces que por fin che poño cara. Eso se vai escoitar e iso é así, e estes encontros facilitan eso, porque xente que xa está traballando se pode permitir conocer, e, bueno, algúns pensamos que todavía é unha fórmula de comunicación fundamental, aínda que as outras non lo faciliten outro tipo de comunicacións. O espacio Moodle, mañán o abriremos, ou se xa non o vamos a abrir, porque así mañán facémolo para todos, é un espacio que temos en Moodle, específico para a asesoría de bibliotecas, donde poñeremos, por exemplo, os materiais todos relacionados cos encontros. De acordo? Xa está aberto e iremos introducindo o luns moitas cosas que faltan, non solamente fixen un esquema básico. Bueno, pois parte da rede profesional son tamén as reunións de zona. Vistedes que estaba aí abaixo de todo, esas reunións que faremos mañán unha pola tarde, a primeira no voso caso, por menos de algunhas das persoas que estades aquí, pero que comezou así, comezou reuníndonos nos primeiros encontros dos centros do Plan de Mellora, reunímonos por zonas de CFR, empezamos a poñernos en contacto, a xente colleu os teléfonos e algunha desas zonas xa se botou a andar ela soa. Por exemplo, o caso de Ferrol. En Ferrol reúnense cada mes, mensualmente, vanse reunindo cada vez nunha biblioteca diferente, van cambiando de biblioteca, van as conocendo e van organizando, por exemplo, grupos de traballo para poder ter acceso a docencias non só para ese grupo de traballo, sino tamén para os outros compañeiros que queren participar del. Mañán asistiremos a isto. Bueno, vamos xa coa convocatoria próxima. Está un pouco retrasada, todo hai que dicilo, pero, vamos, está, salvo que xa algo que bote para atrás, pois en principio será unha próxima convocatoria e estas cuestións sí que, de todas maneiras, esta presentación a vades a ter despois tamén nos materiais, por tanto, despois a podedes descargar, non é necesario que... Hai que confirmar que se quere continuar no plan B, que nos quede eso moi clariño, hai que confirmar, é dicir, vos este ano vai haber 2 procesos, os que tedes que intervir. O primeiro é, estamos todavía a mitad do curso, cara ao final de curso, teremos que facer unha memoria de como foi o traballo que se fixo durante o ano. E esa memoria, cunha xustificación de gastos, haina que presentar, logo vamos a falar dela con detalle, vale? Iso é un proceso. Seguramente antes, cando salga a convocatoria, teredes que botar a andar o proceso de confirmar que queredes continuar no plan B. E se fose así, hai que seguir pé a pé o que salga na convocatoria. Vamos a ser honestos, intentamos ser así, como se fosedes nenos pequenos, e disculpade, por favor, que non nos gusta falar así, nin a Pilar nin a min, pero é porque non vos imaginades a cantidad de cousas que pasan respecto de confusións que hai. Entón, vamos a intentar a ver se nos queda claro. Son 2 procesos separados. En canto saíse a convocatoria no DOGA, comezaría o proceso de reconfirmar. E teríades que facer se vos vai a pedir o que aparece ali no DOGA, que serán seguramente, se non hai moitos cambios, e espero que non os haxa, unhas líneas prioritarias de actuación. É dicir, que, según un guión tamén, de cara ao ano que ven, cales serían aqueles aspectos nos que seguramente vos vades a poñer a traballar porque é aquelo no que vedes máis deficitario, o que vos interesa como centro traballar de maneira máis intensa. Esas son as líneas prioritarias de actuación, xunto con unha serie de documentación que se vos pide. O sea, hai que pasar por ser o segundo ano e para que, digamos, todo o centro se sinta realmente comprometido, ten que volver a pasar por claustro e por consello escolar. Isto que vos está dicindo, Cristina, eu creo que é moi importante. É dicir, entrar no plan de mellora ten que darvos ese ímpetu necesario para
sistematizar todo o tema de biblioteca no centro. É dicir, cando vos entrades no plan de mellora, entrades na Comisión de Coordinación Pedagóxica, os que non estábades, organizades a Comisión de Biblioteca dentro do Consello Escolar, tedes que conseguir, a cambio deses cartos, por decirlo de alguma maneira, pois un mínimo de horas para o responsable e para o equipo, se as hai no centro. Nos falamos das posibilidades donde as haxa, non podemos facer outra cousa, vale? Pero tedes que conseguir tamén o respeto dos vosos compañeiros. É dicir, entrar no plan de mellora é como unhas oposicións, non entra todo o mundo, vale? É dicir, preséntanse 200 e pico, entran 60. De acordo? Entonces, por favor, tedes que vender eso e darvos valor dentro do centro para que non se trata de que os compañeiros vos ataquen porque lles quitades horas do departamento e cousas así. Trátase de que recoñezan que estades facendo algo polo centro. As vosas horas de biblioteca son horas para todo o mundo, son horas de preparación dos recursos para todos os vosos compañeiros, para o alumnado, para o profesorado, para as familias. Mentras que as horas de garda, e isto digo sempre porque é como se non caéramos neso. As horas que eu fago de garda, solo vou a traballar cando falta un compañeiro, pero cando non falta ningún compañeiro, eu traballo na miña asignatura, vale? Pero cando eu teño unha hora de biblioteca, non traballo na miña asignatura, non teño nunca unha hora para traballar no meu, vale? Traballo todo o tempo na biblioteca. Polo tanto, ese é un traballo continuo, un traballo no que non podedes descansar. Facédeo ver dende o principio. O que non consigades neste primeiro ano e no segundo, despois vai ser moi difícil. Algúnha vez, bueno, digo vai ser moi difícil, quero dicir que é un momento no que tedes que dar un pouco ese empuxón. Algúnha vez nos ten dito algún compañeiro... Eso sí, é verdade, hai que aproveitar. Pero, por exemplo, Juan Casal, do Marqués de Suances de Ferrol, do antigo Marqués de Suances, decía, por exemplo, confesaba, que el, cando conseguiu xa só, antes de entrar no plan de mellora, xa só con poder presentar a documentación, xa tiña ganado moito no centro, porque xa tiña creado todas esas estruturas que vos decía. E xa todo o mundo miraba para a biblioteca, polo tanto, atención a eso, a esa oportunidade. Si, en realidad é poñer en valor, aproveitar para poñer en valor pois, o traballo que se está facendo por parte vos e por parte de todos os compañeros do centro. Non? Ben, ese será o que teredes que presentar no plan, digamos, no plazo que diga a convocatoria, cando saia, é un mes a partir da... E estaredes convenientemente avisados, non vos preocupedes que non se vos vai pasar porque normalmente sae no plan, nos informamos, na página da Biblioteca Escolar informamos, e, bueno, se saíran unhas datas un pouco complicadas, pois mandaríamos un correo ao centro, etc. O sea, que vos vades a enterar. Entonces, enviades esas líneas prioritarias e a documentación. Que saibades, ali se fala dunha memoria que se vai a ter en conta, é a memoria que vos vades a enviar a final de curso, que nos recibiremos no seu momento e que, a final alá do curso, alá polo mes de xulio, pois estaremos valorando, porque se leen todas e se valoran. Afortunadamente, Pilar e eu xa non damos e temos un pequeno equipo de colaboradores, pero se leen todas e se valoran, e con esa valoración é, en parte, bueno, en parte non, en parte con esa e coas características do centro, coas que, digamos, salen despois o baremo de axudas, é dicir, se tenen en conta a valoración que reciba a memoria vai ser un pouco o que dé a conta do compromiso da comunidade educativa coa biblioteca nese centro. Nos entendémoslo así. E, nese sentido, se a comunidade educativa ten un compromiso alto, porque a súa memoria o reflicte na súa memoria, pois daquela a axuda da administración para poder continuar eses traballos nos que están involucrados será maior. Ese é o espírito do programa, non ten outro, e non hai outro secreto detrás. As contías asignadas, xa decimos, serán menores, pero seguirán no segundo ano sendo significativas todo o que se poida, e tamén se ten en conta a tipoloxía do centro, por suposto, non é o mesmo un centro de 4 unidades que un centro de 15. En todo caso, por favor, isto tamén é importante, a pesar de que tratamos de convencervos de que haxa a menor renovación posible, sempre hai casos, e no caso de que haxa renovación de responsable, que se nos comunique o máis rapidamente posible. Aquí hai que distinguir dúas cousas. Para o Meiga, acabo de dicir Isabel, Meiga necesita saber quen é a persoa responsable. Do Meiga.
da biblioteca nos dá o mesmo, que coincida ou non coincidan. Cando yo comuniquedes o Meiga, Meiga está, ni siquiera ahora está en cultura, está no Amtega, vale? Non ten nada que ver con nós, ten que ver relativamente o programa que poñen a disposición da rede de bibliotecas escolares. Non ten nada máis. E que, en algún caso, dice, que xa yo comentei ao Meiga. Non hai vasos comunicantes. O director xeral ten que ter comunicación, poderlo facer moi fácil a través da asesoría de bibliotecas escolares, directamente o correo, ou un correo máis oficial da dirección do centro comunicando cal é o cambio. E necesitámoslo por dúas razóns. Unha, porque facemos o seguimento do programa e necesitamos saber a que nos referimos, e outra, porque se certifica a responsabilidade da biblioteca escolar, polo menos durante 2 anos, con 20 horas de innovación educativa. E non lle podemos dar a unha persoa que non foi. Así de simple. Mira, respecto a isto, aínda que non veña igual moito caso, lembrade sempre nos centros que vos introduzcan en Xade como responsables de biblioteca escolar e as persoas do equipo como integrantes do equipo, por favor. Porque deso vai depender moitas veces que dende FEPROFE se vos poida conceder un curso ou non. Dicir, non nos referimos a este curso que está pensado xustamente para os responsables das bibliotecas, sino a outros cursos de zona ou cursos centralizados noutros casos que solicitedes e que non hai forma de saber, se non aparece aí reflectido en Xade, non hai maneira de saber se sodes realmente os responsables ou sodes membros dese equipo ou non. Ata este ano sí que se podía cubrir que había un responsable de biblioteca, pero non aparecía recollido en ningún sitio que se formaba parte do equipo. Comentadelle vos, se non estades ou non sabedes se se fixo ou non, aos membros do equipo directivo, porque desde este ano, e senón que lle pregunten directamente a Xade, ou a nós, que lle dicimos máis ou menos onde está, porque hai a forma para que, unha vez asignado o responsable, se crea o equipo e entonces se poden, e é conveniente para o que vos acaba de dicir Pilar, para o tema de formación, que vos apareza recoñecido no Xade do voso centro que estades formando parte do equipo. E falando de formación, sabedes que, coñecedes moitos de vos, sodes asidos as actividades que se veñen facendo nestes últimos anos. Aínda en novembro tuvemos as xornadas de bibliotecas escolares, que son as xornadas, a cita anual xeral para todo o profesorado galego relacionado con estas temáticas. E que os ámbitos de actuación son estes tres dos que levamos falando todo o día. Vamos a pasar moi rápido. Xa esta mañá fixo José Antonio Camacho mención á ALOE e as funcións que aparecen recollidas. E que non nos estamos inventando nada, e en ningún momento nos estamos inventando nada cando dicimos que a biblioteca escolar ten que contribuir a fomentar a lectura. Eso xa ven de lonxe, pero, sobre todo, ten que axudar a que o alumnado millore nas súas aprendizaxes en todas as áreas e materias. E, ademais, o faga con espírito crítico, que aí es nada. Entonces, cando alguén vos diga, pero é que a biblioteca yo la entiendo como que... perdona, pero é que a mí non me importa como ti entendes a biblioteca. É que hai unha legislación e é que hai un marco de referencia. É que todavía hai xente que dice, non, pero a mí me parece moi ben o que ti dis, pero é que... Non, o sinto moito. Tedes argumentos, tedes un marco de referencia e unha normativa. E tedes un proxecto lector de centro, por certo, que tamén fala un pouco das funcións da biblioteca. Ben, compre incidir no tema do responsable, nas cuestións que xa se foron dicindo. É importante, digamos, a configuración do equipo, e é importante a distribución do traballo tamén entre os membros dese equipo. Nos, xa non é porque pensemos así, sino porque, además, o palpamos día a día na realidade dos centros e de todo o que está pasando en centro a centro, que nos chama con tal problema, con tal outro, o perfil da persoa responsable da biblioteca, que elixe un centro para levar, para coordinar as actuacións da biblioteca do seu centro, que van a ter tanta repercusión na desenvolvemento do currículum do seu centro e nas competencias do seu alumnado, nese perfil nos descubrimos o compromiso que ese centro ten coa biblioteca. É absolutamente meridiano. E non vamos a explicarlo máis. A veces non se pode, outra cousa, ben, pero a veces sí, e a responsabilidade é de todos. E se hai enfermedades, non é a biblioteca o sitio onde curalas. Concretamente, eso xa é certo que queda menos, pero aínda enfermedades que eviten estar diante dun grupo. Hai
enfermedades. A ver, se eu digo, quero salir deste embrollo que non quero malos entendidos. Non, sí. Hai persoas que, por razones, poden estar na biblioteca e o fan, e temos exemplos maravillosos e os que de quitarse o sombreiro, pero ás veces hai todavía, e a veces hai o preconcepto en algúns centros que se dicen, esa persona que non tal, a biblioteca. Cuidado con eso, con permitir ese tipo de cousas. Cuidado, porque en Galicia eu teño a satisfacción de poder dicir, cando estou con outras comunidades autónomas, que en Galicia eso casi non pasa. Pero cuidado que non é unha realidade generalizada e existe ese preconcepto. Nós estamos acostumbrados a que fora desaparecendo, pero todos coñeceremos casos seguramente. E non estou falando da xente que está facendo un traballo extraordinario. Por suposto, e disculpade este embrollo no que me metí. Ben, pero quería tamén explicitalo de alguma maneira. Falaba Pilar de estar integrados na Comisión de Coordinación Pedagóxica. É fundamental, é un requisito. Se lle pide aos centros que entran que a persoa, no plan B, que a persoa que este integrada, porque é a única maneira de garantir que a información flúe entre as persoas que están no equipo da biblioteca e o resto do centro, a través de ese órgano de coordinación pedagóxica. E as persoas dos outros equipos. É moi importante que o equipo de biblioteca este coordinado cos outros equipos, co equipo de normalización, co equipo TIC, con orientación, é dicir, con todos, pero vamos, especialmente con esos tres é fundamental, porque senón o que facemos é gastar as enerxías por aí en lugar de sumar, e sabedes que cando se suma aquí o que se fai é multiplicar ao final. Entón, mellor traballar xuntos. Hai unha cousa que tamén é importante, é tan simple como isto. Moitas veces deixamos pasar a oportunidade dun claustro, dun consello escolar. Ningunha biblioteca que teña un mínimo de actividade deixaría de ter algo que contar en un claustro, en un consello escolar. Unha novidade, unha actividade, unha proposta, un resumen de resultados, unha avaliación de hora de ler ou do último actividade que se acaba de montar no centro. É dicir, sempre hai algo que contarlle aos compañeros para que a biblioteca este presente. E iso é importantísimo a hora de poñer en valor o que aporta a biblioteca ao resto do centro. Bueno, os alumnos colaboradores xa vedes que hai moitos en moitos lugares. Eu, vamos, parece que a mí nos a sensación de que se foi estendendo moito, de que con diferentes distintivos, xa vedes aí, pero que nos centros de primaria normalmente contan co alumnado do terceiro ciclo, nos centros de secundaria tamén organizan con voluntarios de calquer etapa, e a verdade é que funciona maravillosamente ben. Eso vímolo en vivo e en directo. Aí en Fornelo de Montes vimos aí estaban facendo préstamo que impresionaban. Seguro que algúns de vos tamén o está facendo, é unha enerxía necesaria e, además, é unha formación para eles como usuarios. Como usuarios e, bueno, ten moitísimas potencialidades este formar un equipo de bibliotecas. Algúns dos centros, sabedes, seguramente vichedes na páxina ou se correu esa información a través do foro, teñen elaborado, eu lembro agora, por exemplo, Olga do Milladoiro ou Humberto Juanes, teñen elaborado guías específicas para formar o alumnado que despois forma parte dese grupo de colaboradores. Non hai que atendelos convenientemente para que despois podan eles facer as súas funcións. O recuncho para nais e pais que lles di que tamén a biblioteca está pensada para eles, non? E que ademais sae da biblioteca para colocarse naqueles lugares por onde les pasan. Recuncho para nais e pais, pero tamén, é dicir, esa é a imaxe. Pero vos sabedes que pensamos nas familias cando se entregan as guías de recomendación de libros en Nadal e no verán, que tedes que pensar en eles en moitas outras ocasións, que, por exemplo, hai 2 centros xa, o IES de Sanxenxo e o IES San Paio de Tui, que xa organizaron xornadas para pais e nais en relación ao tema da lectura. Contamos isto de secundaria porque traballaron co resto dos centros da súa zona, cos outros centros de secundaria e de primaria. Pero, vamos, que hai máis outras experiencias de centros de primaria traballando directamente con escolas de familia ou escolas de pais e nais, etcétera. Isto tamén foi algo que, porque en principio empezaron algúns centros timidamente a facer unha sección para pais na biblioteca. A primeira foto que vimos, que eu lembre, foi esta
da esquina, a ver, esta da esquina de aquí, esta primeira, que creo que é dun centro da zona de Ferrol. Si, é o ramo, esta que está en verde. No, pensaba nesta outra. No, esa outra. Nesta outra, eu creo que é dun centro bueno, da zona de Ferrol, Coruña, en todo caso. Foi a primeira foto que nos chegou, e ha sido un centro especificamente pensado para eles. E o ano pasado xa foron 2, este ano xa foron 4 ou 5 máis que teñamos noticia de centros que lles prepararon. A ver, en todos hai sempre unha mesiña, unhas revistas, tal, pero un centro específico feito con mimo, con cuidado, mercando algún mueble específico ou preparando algún mueble bueno, que estaba tal, como se dice, remozando e tal, pero que se sintan tamén acollidos no centro, pois é unha cosa que se vai estendendo e ten tamén moitas potencialidades, porque é un sector da... De feito, entregaron vos hoxe un folleto, un díptico, falando un pouco dese traballo coas familias, non? Se trata, un díptico que recollistedes, tiñámolo feito e acordámonos que, bueno, que a mellor vos non o coñecíades, e resume un pouco cousiñas que temos falado moitas veces ao redor deste tipo de como tratar a implicación das familias. Ben, os espacios diversificados xa coñecedes, pero damos un vistazo rápido a algunhas fotografías, simplemente para saber que se ten moitas funcións, tamén necesita, na medida do posible, pois diversificar as posibilidades e que sean versátiles e que nos permitan todas esas funcións, pois os espacios moito ou pouco que teñamos. Insistimos nun aspecto que son os audiovisuais para un uso autónomo. Por algunha razón non nos debemos comunicar ben, Pilar e eu. Levamos moitos anos dicindo e todavía hai moita especie de resistencia a isto. Agora hai menos, non? Pero non é o mesmo que a biblioteca teña un sitio para proxectar nunha pantalla, un proxector, un ordenador para facer unha proxección, como aquí agora para un grupo grande, e outra, que é do que nos falamos, do uso autónomo. Non podemos dicir que os nenos fan lectura en todos os soportes se non teñen todos os soportes para facer lectura de forma autónoma. Se non poden coller eles e poñerse unha película eles sós, ou elas soas, sin que teña que estar o mediador polo medio, o profe que lle vai poñer o vídeo, cando, ademais, eles están afeitos na súa casa a poñer o vídeo o DVD cando lles parece, sin contar con ninguén. O que teñen é que poder ter os recursos audiovisuais dispoñibles para poder acceder a eles da mesma maneira que acceden a un libro impreso, e iso podelo facer de forma autónoma. O mesmo que teñen os ordenadores, o mesmo que tal. É dicir, ese espacio multimedia, chamadelle X, o espacio audiovisual, o espacio, chamadelle como que irades, nin ocupa moito, nin é o que leva o equipamento máis caro. É imprescindible o espacio no que escoitar música cos cascos, etc. En fin, de tanto insistir, algúns van aparecendo, pero a mí é unha das cousas que máis me extraña da evolución, como hai unha especie de resistencia. Non, sí, xa temos o proxector. Non, pero mira, é que se trata desto outro. E esta foto está sacada do vídeo este que se fixo para o Congreso de Bibliotecas Escolares, que tedes non vamos a abrir, que non nos dá tempo, e que está na vosa disposición na página de Bibliotecas Escolares, e que tuvo tanta repercusión, e hai comunidades autónomas, como por exemplo Asturias, que utiliza ese vídeo para formación, porque ainda me dixeron todavía a semana pasada, me volveron a dicir. Esta imaxe concretamente da CEIP da Lama, decimos, vale, que mira que bien, que mueble máis bonito e teñen un puff. Ao mellor non é necesario eso, se pode facer con outros, pero que importante é a actitude dos nenos. Permitilles eso, que estén escoitando música, están relaxados. Falábamos na comida dos tempos para estar relaxados, para estar tranquilos. Decía José Antonio Camacho na comida que no seu centro teñen un lema este ano que consiste, como era, Antonio, te acuerdas? En el centro... Voy tranquilo por el colegio, algo así. Entonces, que están traballando a tranquilidade. Bueno, pois esa é unha das cousas. Eu creo que estes rapaces, así como moi alterados, non están. Pero están neses recuncho... Sobre a xestión centralizada e todo isto vamos a pasar moi rápido. A necesidade do expurgo xa o insistiu Isabel nos que vos vamos a contar, que non insistamos continuamente, é un dos indicadores de calidade da colección. E os recursos son os que están dentro da biblioteca e os que están fora, que nos permite achegarnos a través deste maravilloso invento que nos come tanto tempo que é Internet. A composición
si insistimos en que saibamos todos, un 60-40, 60 para obras de referencia, libros e outro material e outros recursos de carácter informativo, e o 40% sería para o material de ficción e de lecer. Este, lembremos, é o criterio, as recomendacións internacionais cara ao que temos que ir. Xa nos gustaría que en Galicia fose un 50-50. O certo é que aínda non o é. A composición da colección, e solamente esta pincelada así para que leades algunha desas cuestións que nos temos que facer, é importante ter criterio para renovar a colección, e a nos sigue preocupando o peso das editoriais nas renovacións das coleccións, o peso das gangas nas renovacións das coleccións. E por moito que se avanzou moitísimo, siguen tendo moito peso. E a industria editorial non pode marcar as necesidades de lectura do noso alumnado, nin pode marcar o que temos nas nosas coleccións. Poden facilitar todo o que queiran, pero non poden marcalo, por moitos contacontos que non manden ao final de curso. Nós contamos moi ben os contos, e os papás e as mamás e os avós e as aboas contan os contos de maravilla. Os profesionais están ben para unha festa, que se temos recursos para poder pagalo, ou ten a APA, ou ten o Concello, pois estupendamente. Se non temos un profesional, xa o terán cando vayan ao Concello, cando vaya ao Salón Cultural. No colexio, na biblioteca, contamos contos todos, pero non temos por que hipotecar a nosa colección para que nos manden un contador. E máis claro non o podo dicir. O último xa tampouco podo dicir máis claro. Os aspectos lingüísticos haberá que cuidalos, os de todas as linguas que estén presentes no centro, pero haberá que tamén ver en que centro estamos, como están as linguas que necesitan maior apoio e tomar medidas en consecuencia. Seccións de aula. Esta unha pincelada tamén nada máis, falaba de bibliotecas de aula, se falou esta mañán ou esta tarde. As seccións de aula non son máis que eso. As bibliotecas de aula son seccións da biblioteca central e, por tanto, se nutre dela e, por favor, que sempre estén ao servicio do plan anual de lectura ou do proxecto lector de centro. Iba a dicir, por favor, era deixemos de chamarlle bibliotecas de aula a recunchos con 4 libros ali medio abandonados. Eso xa non o é. É certo que nos vosos casos seguramente isto xa non pase, pero todavía pasa en alguns casos. Ben, tenemos que marcar prioridades para poder conseguir todos eses obxectivos como biblioteca. E queríamos facer unha pequena, tamén así, un flash. Cando falamos de fomento da lectura, todavía siguen aparecendo cousas que non son máis que seguidistas, activismo por activismo. Traballar no ámbito de fomento da lectura nestes momentos solamente ten un camiño, e está marcado polas boas e excelentes experiencias que temos no país. Tamén fora do país, pero no país temos cantidad de excelentes experiencias. Son aquelas que traballan propostas diversificadas e centradas na socialización da lectura e na formación de lectores competentes. Se unha actividade que fagamos, que pensemos, non garda relación con estas cuestións, ao mellor podíamos aforrala e deixar de perder o tempo ou de gastar o pouco tempo que temos en cousas que non dan resultado. O que dá resultados son que este diversificado, que este sistematizado, que teña en conta que se lee cos outros, non cos outros, se gana a lectura, se contaxe a lectura cos outros e se medra como lectores cos outros, inda que a lectura sempre é individual e insoslayable. Mais aló das conmemoracións de datas, comentábamos antes con Isabel, coa compañera que vos falara despois, de como levamos este mes de marzo entre o Rosalía, o Día de Marzo, o Día da Poesía, que non damos chegado. Pero o certo é que hai certas datas que é necesario, efectivamente, atender, pero pensemos, sobre todo, poñamos o esforzo nas actividades sistematizadas, espazos e tempos para a lectura no centro. Espazos e tempos para a lectura dentro e fora do horario lectivo tamén, porque tamén hai que pensar fora do horario lectivo, pero tamén dentro, como facemos, e aquelas outras actividades que empezan a ser emerxentes, nalgúns casos xa están totalmente estendidas, como os clubs de lectura, os roteiros literarios, as lecturas compartidas, que mañá se falará delas, nas varias das sesións, a hora de ler, etc. Xa coñecedes a páxina.
Sí, simplemente aí sabedes que atopades moitos recursos, que se intenta que este sempre actualizada, que se recollen os materiais que deben enviades vos dende os diferentes centros, que aí están todos os blogs de bibliotecas A escolares. nos nos sorprende cando nos chama alguén de algún centro, do Plan B incluso, e do Plan B menos, porque como levades esta bronca hoxe, xa despois vades xa para todo o ano, non? Pero de fora do Plan B seguramente e nos dicen, pues tal cosa, no, pero mira, eso está na páxina e tal. Que páxina? Non coñeces a páxina de bibliotecas escolares? Pois non me doi cuenta. Como mínimo debería estar en favoritos, non? E empezas a guiar e digo, pero es que teria que estar na pantalla, o primeiro que se abre, plas, a páxina. En secretaría tamén debería estar, na sala de profesores, debería de estela, pero para eso vostedes que encargar vos. Bueno, coñecedes outros espacios que tamén mantemos entre Pilar e eu para poder, bueno, en fin, recoller todas as informacións que nos chegan dos distintos centros, pero tamén de outras cosas que xurden no mundo, porque hai que estar con un ollo aquí e outro alá. Lembrade, é a única maneira de avanzar. E a última novidade, bueno, a última xa levamos casi, non sei, 6 meses ou así, cando montei, é un Scoopit que sirve para manternos en un solo vistazo, podemos ver o que hai nos distintos espacios que mantemos nós, pero tamén outras informacións relacionadas con bibliotecas escolares e fomento á lectura. Vos recomendamos estes enlaces que vos... A isto vos podedes suscribir. Entón, se chega algunha novedade, vos chega, non necesitades ir. Se vos interesa moito, e se non, simplemente ide cando consideredes oportuno. Da mesma maneira que comentábamos antes que na página de bibliotecas escolares están recollidos todos os vosos blogs, nós tamén lembramos que o lóxico é que dentro do voso blog este o blog de bibliotecas escolares, este a página. Sí? Decimos isto porque ás veces nos encontramos con que non aparece por ningún lado e aparecen outros blogs como blogs amigos e cousas así que igual non teñen que estar tanto presentes, pero bueno. Bueno, a última foi Antonte, que fun a poñer un recurso que chegou e tal, e me poño a mirar, e o sea, estaban recollidos recursos que nós puxéramos na página, recollidos daqui, da lei da Cullá, e estaban citados todos, menos o sitio orixen fonte, que era a página de bibliotecas escolares. E non é por nada, pero simplemente que a comunidade educativa debe coñecer que a administración ten un portal donde se recollen non solamente información, sino é un portal das bibliotecas escolares, onde están ali todos os blogs de todos os centros que teñen blog, que non o comunican a nós. Sei que levamos algún retraso en poñer o día o tema de subir algún blog novo, pero todo está controlado. Cando se poida, se poderá. Pero, quero dicir que sí é importante que teñades e que deades a conocer como un recurso esa páxina que ten moitos recursos moi seleccionados. Ben, memoria final, entramos e xa casi finalizando que temos pouco tempo. Por se acaso, cambia a data este ano, 7 de xuño, apuntade a ben, eso sí, a data final para entregar a memoria e a xustificación de gastos. Está todo no DOGA, pero vamos a repasalo para que vexades que hai que seguir ese guión. É moi difícil valorar unha memoria. O equipo de avaliadores se lles dá unha plantilla nos que esa plantilla sigue os requisitos que se lle pide a memoria no DOGA. Non nos inventamos nada tampouco, non é, vou a ler e vou poñer unha nota. Non, hai unha plantilla e o grao de cumplimento dos obxectivos propostos recibe unha valoración. Se en ningún momento aparece o grao de cumprimento dos obxectivos propostos, en esa casilla va un 0. Así queda claro, verdad? É que non se pode puntuar o que non aparece. Claro. Entendédelo. E repito, perdonade que insistamos, pero é porque son cousas que volvemos outro ano. E claro, a veces o equipo de valoradores nos dicen, é que esta non sabía como valorala, porque claro, me contaban o que fixeran, pero as cuestións que estaban aquí estaban difíciles de encontrar. Claro, porque non é o mesmo, é dicir, ti contas o que fixestes, pero tes que poñelo en relación ao que prometestes facer, por decirlo de alguna maneira, non? É dicir, é a memoria do proxecto que ti presentastes. É dicir, cada avaliador non pode coller o proxecto e coller a memoria e ir comparando. Comprenderedes que entón esos 504 memorias leríanse en cantos anos.
Entón, necesitamos que vos nos digades, oye, este obxectivo cumplino perfectamente, este outro, pois a mitade, este outro tal, e que expliquedes, cando non nos cumprides, por qué, que tamén, a ver, tamén o podemos entender. Eu que me propuxera facer todas estas actividades, pero estas non puden facelas porque tive menos horas das que contaba con elas. Pois aí se explica, vale? Pero hai que Sí, por suposto. seguiro de verdade. Isto é importante, é dicir, haberá cousas que non se puderon conseguir do que estaba previsto. Con razonalo non pasa nada. É dicir, é o que menos problema ten. O problema é cando pois simplemente se abandona e xa está. Evidentemente, os recursos que se invisten hai que responder por eles. Ben, tamén se pide o horario real que tuvo realmente, non o que se prometía que iba a ter, vou a ter 6 horas, vale? Horario real asignado durante o curso á persoa responsable da biblioteca e ao equipo de biblioteca. Dificultades ou logros a maiores que houbera no seu caso, porque a veces hai logros. Non pensedes que todos os centros están agobiados co tema das horas. A veces os equipos directivos responden á demanda do horario do profesorado da biblioteca e do equipo da biblioteca porque ven que hai resultados e porque o centro o demanda e porque se convence e tal. Todo ese traballo que hai que facer de cazar, pois, ao final hai a veces alegrías, non? Eu contaba con 2, pasou este ano xa por como menos 3 veces, eu contaba con 2, pero ao final teño 4, ou teño 6. En fin. Actividades desenvolvidas, facendo fincapé naquelas que son propias da biblioteca, como recurso educativo. Dicir, non nos contedes que, por exemplo, non é contar a nós, sino que, como memoria da biblioteca, non se trata de contar todo o que fixo o centro, nin que, sino centrados a hora de facelo naquelas que foron propias da biblioteca como tal centro de recursos. A ver, cando di isto, estás referindo, por exemplo, o Antroido, a festa de fin de curso, a exposición de cabazas. Non ten nada que ver coa biblioteca. Ese aspecto se despacha, perdona Pilar, en unha soa frase. Si é certo que a biblioteca apoia o funcionamento, a posta en marcha do Antroido, das cabazas, de tal eso, compoñer, a biblioteca apoiou as actividades que se levaban a cabo no centro, e iso son 2 líneas. Se apoiou, pero o importante é que se fixo para que os rapaces buscasen sobre, por exemplo, na biblioteca, aprendesen a buscar como era o Antroido, non sei onde, tal ano, eu que sei, propoño un exemplo así tonto. De acordo? Esa sí que é unha actividade que habería. Que programa fixemos para educar os rapaces no uso de internet, por exemplo, ou outros exemplos. Grao de implicación do centro e da comunidade educativa, compre incidir no nivel de integración dos recursos da biblioteca e na práctica cotiá da vida pedagóxica do centro. Isto sí que nos interesa na memoria, porque isto é o que se vai valorar. É dicir, realmente está integrado ou non está integrado? E como se nota? Na práctica cotiá da vida pedagóxica do centro nos veñen a demandar recursos, e empecemos por indicadores, a contabilizar con unha libretiña, esa que ten falado tantas veces Pilar, a apuntar. Na biblioteca ao longo do ano nos pediron tropecientas veces que lles pasásemos listados de recursos para os traballos de aula. Pois, se nos lo pediron 20 veces, xa son máis que 5. Quere dicir que o centro tuvo demanda e que nós tuvemos capacidade de resposta. Que son 2 cousas interesantes. No tratamento, ver se está integrada no tratamento dos contidos curriculares, na educación, no acceso e uso da información, na procura e adquisición das competencias básicas do alumnado, nas achegas da biblioteca ao desenvolvemento do proxecto lector de centro. Actividades de formación que fixestes nese ano, neste curso. E se tuvestes un grupo de traballo, un grupo de formación en centros, etc. De todo o equipo de biblioteca, de todos os membros do equipo. Os materiais producidos. A ver, perdón, o de todos os membros do equipo refírome a que nos enviedes a fotocopia dos diplomas de formación de cada un dos membros, vale? É dicir, hai veces que o responsable de biblioteca escolar fai unha actividade, pero hai dúas persoas ou 3 do equipo que tamén van a actividades, entón hai que sumalas todas, por decirlo de alguma maneira. E estamos falando de actividades específicas relacionadas con biblioteca escolar ou fomento da lectura, de acordo? Se fixe unha actividade que non ten, que ten que ver, pero que, digamos, estamos falando deste ámbito. Materiais producidos no seu caso. E estamos falando dos materiais
que produce a biblioteca para poder apoiar o resto do profesorado e o traballo cos alumnos. Guías de biblioteca, boletíns, blogs, co blog poñer o enlace ou se queredes a primeira páxina, materiais para educación e información, un cartel que se fixo para o día de non sei que, bueno, mandar algunha mostra. E despois a avaliación. Este é un ámbito que, aínda que sí que se avanzou moito, todavía queda moito por andar. A veces nos quedamos se fixo a avaliación ao principio, medio, final, sumativa e non sei que, e non sei canto. Non. A avaliación da biblioteca é como se utilizaron os servicios, como se utilizaron os fondos, se podedes extraer as estadísticas de préstamo, en fin, indicadores, que usos se fixo na biblioteca, cantas actividades houbo para pais, ese tipo de indicadores, ese tipo de... Se fixestes algún tipo de enquisa para os pais ou para o profesorado, para o alumnado, e tedes os resultados, pois ese tipo de valoracións son as que entran dentro da variación. Evidentemente, é unha avaliación práctica, xa específica, dentro dun servicio como é a biblioteca. E as previsións de futuro, digamos así. É bo incluir imaxes. Por suposto, as imaxes ou os anexos, son anexos, non se contan, porque, como sabedes, para este ano hai un límite de páxinas para facer a memorias e todo, non? Bueno, a memoria non hai límite de páxinas, pero tampouco... Temos o despacho de Susana, da súa directora, chea das memorias do ano pasado. Eu non sei que vamos a facer. Quer dicir, ocupan moito espacio, non queremos desfacernos delas en principio. Vamos pouco a pouco, despois quedamos co archivo digital. Pero tampouco é necesario que fagades unhas memorias moi, pero tampouco de dous folios, non? Pero que incluades algunhas imaxes. Sempre é bo. Mirade, os avaliadores se levan con eles o disco digital, pero non sempre lles obrigamos tampouco a abrir o disco. Quero dicir, o que vai en papel, que se poida, que se sirva para valorar, pensad en vos. O traballo que teríades que facer vos para valorar a vosa memoria. E será seguramente que vos sodes docentes, será seguramente a medida máis racional e máis oportuna para que valorades esa memoria responde ao traballo que se fixo no centro durante o ano. Simplemente non podemos resumirlo de outra maneira, non? E se vos o valorades ben, pois bendito sea. Justificación de gastos, igualmente, hasta o 7 de xuño de 2013, hai un anexo que é o que hai que cubrir, está posto na páxina, nun apartado de impresos, pero, se queredes, é na convocatoria pola que participastes o ano pasado, o anexo 9. As facturas se gardan na Secretaría do Centro. Non se poden intercambiar as partidas, isto é importante. Os cartos que foron para fondos teñen que gastarse en fondos, os que foron para mobiliario, os que foron para equipos en equipos, os que foron para gastos de funcionamento, en gastos de funcionamento. Isto é moi importante. Non se pode justificar por menos do que se vos concedeu. E aparte que a cantidad que se vos concedeu, se non a lembrades, está no DOGA correspondente da resolución. Debese justificar igual ou superior á cantidade asignada. Hai que remitir todo á Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos. Lembrade, é de quen depende o programa de bibliotecas, Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, Consello de Cultura, Educación, San Caetano, etc. As maletas viaxeiras, sabedes que están moitas... Perdón. Había alguén que... Non? Pois decíamos que as maletas viaxeiras, sabedes que están nos centros de formación e recursos, algunhas delas, a de lectura profesional, a de banda deseñada, a de poesía, e despois temos nós na Consellería de Camiño de Santiago e os Mundos de Cunqueiro. A parte deso, estánse elaborando novas maletas, unhas maletas científicas de matemáticas, física e química, bioloxía e xeoloxía, ciencias naturais para primaria, tamén unha de familias para primaria e outra para secundaria, e tamén de inglés para primaria e para secundaria. As maletas, a verdade, que dan bastante traballo e resultan bastante caras. Por iso temos que ir organizándoas cando se pode, non? Cando de pronto aparece aí un orzamento. Pero despois do que se trata é de que as solicitedes aos centros de formación e recursos e intentedes darlles uso e que non estén ali paradas tamén.
Aparte deso, pois xa sabedes, temos as mochilas viaxeiras que están dando tan bo resultado, que están distribuídas por todos os centros de Galicia e que se están movendo entre as bibliotecas escolares e as casas do alumnado. Moi ben, esas mochilas pódense seguir solicitando porque seguimos tendo, sempre que queirades aumentar. Hai as bolsas de infantil, estas azuis, que estaban esgotadas, pero pronto teremos unha nova remesa, polo tanto, xa vos informaremos na páxina daquela. Pero mochilas hai, sin problema, non tedes máis que solicitar a... Aí ese correo. Mochilas. Os sinalizadores teredelos mañán, os sinalizadores son os cartéis estos de biblioteca coas flechas e o localizador, e teredelos mañán no Palacio de Congresos, por si queredes levar algún. Bueno, todos os materiais que xa sabedes. Vaivos dentro da bolsa tamén o pase ao libre espazo, que é unha especie de pasaporte lector, xa os vedes, e que se trataba de que tiberades algúns no centro para que virades se vos funciona, se non vos funciona, e se despois necesitades máis, pois xa sería cuestión de que faláramos. No paquetiño que vai na bolsa van 100. Que é unha cousa nova que non nos deu tempo a comentarlo mañán, comentaremos xa para todos tamén. Material que acabamos de sacar, vamos. Entonces, responde a demandas que se nos fixeron, de xente que nos pedía, entonces, para que cada neno poida, bueno, fixemos con 6 libros porque nos parecía para non asustar aos que leen pouquiño, porque iso depende de como queirades utilizalo vos. Utilizado vos como vos parece oportuno, pero digamos que no paquete vos van 100 e mañán vai haber máis paquetiños ali para repartir e se algún centro non se pode levar máis, pero os necesita, non os pedides despois e xa está. E se hai algunha cosa, estamos xa fora de tempo, pero se hai algunha cosa así moi urxente que veixades que se pode resolver agora e que pode ser de interés para todos, pois falámolo e se non, pois damos paso á mesa de experiencias. Quedou-vos polo menos un pouquiño claro o tema dos dous procesos diferentes entre volver a entrar a pedir o plan B e a memoria, sí? Vale. Calquera dúbida? Sí, veña. Espera. O equipo directivo está concienciado, o profesorado sempre vai atrás. Entón, eu creo que hai unha labor. Así como se reúnen os directores para falar de outras cousas, pois isto creo que é unha asignatura pendiente. Sí, pero fíxate, non será por nós. Non, por vos non, por os superiores. Non, pero contoche, porque chegamos ao punto, verdad, Cristina? Dicir, primeiro, cada vez que nos chaman para a formación de directores, se nos chaman a hora que sexa, nunca dixemos que non, xustamente para poder falarlles isto mismo a eles. Pero é máis, é que chegamos ao punto de ofrecernos a asociacións de directores. Se hai alguén aquí da zona de Santiago, sabe que eu nunha ocasión fun a Santa Comba ou a Picota ali a contarlles a unha reunión de directores isto mesmo. Dicir, nos intentámoslo por todos os medios, o que pasa é que as cousas son como son, pero aparte deso, decímosvos, cando se vos convoca a vos a esta actividade de formación, nos queremos que veña o responsable de biblioteca escolar. No caso de que non poida vir ese responsable, que veña unha persona, un membro do equipo de biblioteca ou do equipo directivo. Sí? E así podemos vos decir que hai algún director de centro que empezou a vir nun momento en que non podía vir o responsable de biblioteca escolar e a partir de aí ven sempre el, porque di que non quere perder os encontros. Entonces, pola nosa parte non sabemos que máis facer. Agora, vos decidio sempre que podades e donde teñades oportunidade. Hai que reconocer que sí que é certo que o Servicio de Formación do Profesorado nos ten contado con nós para que isto mismo prácticamente, bueno, isto non, porque é moi específico, pero os programas da Consellería e especificamente todo o tema de bibliotecas sí que temos, pero é certo que sigue habendo outras formacións e, además, non, é dicir, calquera, bueno, teríamos que ser ou nós ou alguén que o director decidise para mostrar cales son os programas da Consellería neste sentido, pero a nós xa nos chegaría cun canto nos dentes, ou nos daríamos cun canto nos dentes con que nas actuacións de formación para os
bueno, pois concretamente o que acabas de comentar, como son os directores, pois simplemente houvese un módulo relacionado coa biblioteca escolar e que os relatores fosen os que se considerasen máis oportunos, pero que houvese un módulo relacionado coa biblioteca escolar. E ás veces, bueno, ás veces non hai. Da mesma maneira, sempre solicitamos que houbera tamén un módulo na formación do novo profesorado, que nos parecía importantísimo, non? Que cando alguén accede a un centro, que pudera ter, nesa actividade de formación que se preparou para eles, pois que houbera un pequeno módulo de bibliotecas escolares, e non por ocupar formación, sino por esta mesma razón, non? Por axudarvos a convencer aos compañeiros e as compañeiras. Algúnha cousiña máis tiñas? No, eu quería decir que, home, escoitando vos así non me anima demasiado, non? Estou un pouco censurado. Non, sí, porque estou como viciado. Eso avaliar, por exemplo, o grado de implicación no centro, pareceme ben, pero que non pode ser o único, o que máis se valore. Creo que tamén hai que valorar os cambios que se producen na biblioteca desde o momento en que entramos, por exemplo, nós a dirixila, non? No momento en que, bueno, pois que hai uns cambios en canto ao número de préstamos, en canto tal, e eses cambios moitas veces son moi pequenos e custan moito. É dicir, a realidade dos centros é moi complexa e entón, cando falades de todo, que este metido na vida cotidiana do centro, que este no currículum dos tal, a mí me acojona, non? Bueno, a ver, é dicir, claro, síntome que de repente digo, bueno, pois eu paso. No, digo eso, vamos a ver, o que digo é a sensación que tiven, porque eu, que por lo menos no meu caso, do que estou falando do meu caso, meteste aí porque te apetece, porque te gusta, porque queres poñer en marcha, bueno, pues todo o que ten que ver ca biblioteca. Entón necesitamos apoio, pero non só apoio de diñeiro, sino tamén non sentirnos cuestionados e non xa, bueno, pues xa temos que facer toda a burocracia do papeleo e tal, joder, pues daros un pouco máis de ánimo, non? Incluso creo que debería ser ao revés, é dicir, se alguén está intentando e se ve que está intentando pero non consigue chegar, pois darlle máis apoio para que consiga chegar. A ver, vos sabedes que o plan de mellora está plantexado justamente desa maneira. Os que estades traballando, apoiarvos para que cheguedes. Agora, ti comprenderás, e sábelo perfectamente, que a ti non che gustaría que se valorara a todo o mundo por igual, que se dera un aprobado colectivo, nin cousas así, porque non tenía ningún sentido. Da mesma maneira que hai un plan de mellora para que non se repartan os cartos cando os hai a todos por igual, e café para todos, e, polo tanto, nun sitio onde hai unha persona responsable e un bo equipo, eses cartos se gastan debidamente con unha boa selección e un bo traballo, e noutro sitio se compra, por exemplo, os primeiros cartos que se deron aos institutos, 5.600 euros ou algo así, vale, que se deron a todos os institutos de Galicia. Eu tiven que ver a xustificación se algunha delas era toda a factura directa a Planeta. Vale? No, pero non é ese caso, non é ese caso. É ver simplemente que, se non hai un compromiso do centro e das persoas que están aí, resulta que o que faz é estar tirando os cartos. Pero, cando falo que o compromiso do centro é moi difícil de conseguir. É dicir, eu podo demostrar o compromiso dun grupo de xente, pero non do centro. É imposible de conseguir. De momento. Estamos avanzando. Eu entendo que estamos falando de graos. E eu creo que nesa memoria, bueno, pois sinto que ter dado esa impresión de que íbamos a cuestionar o vosso traballo. En realidad, se cuestiona, se valora, evidentemente, pero hai... Tempo limitado, somos profesores. Nos tamén, por certo, non estamos ahora no centro, pero non sei se o sabes, pero as dúas somos docentes. Que pensáramos en vos para facer a memoria, pois pensad en nós tamén agora de... Claro, pero é que o facemos? A ver, e volvo a retomar, sinto ter dado esa impresión, porque penso que, bueno, quen coñece xa un pouco o devenir das persoas que estamos aí, penso que estamos máis por apoiar e por axudar a xente que pide axuda, sobre todo cando a pide, pero que o traballo da asesoría é esa. Pero hai unha serie de pautas que se foron poñendo na convocatoria porque, de alguma maneira, a administración ten que son axudas extraordinarias e son para aqueles centros que demostran un compromiso, pois, si queres, específico para que un modelo se reforce, etc. Entón, todo o que xa se dixo hoxe ao longo do día. E iso ten que estar medido, de alguma maneira. Entón, a hora de facer as memorias, aínda que aquí nos puxéramos moi serias, evidentemente hai un rango moi alto. Evidentemente, tamén, é o que decimos, a valoración que se faga da memoria vai depender un pouco
do que tamén vos contedes e do traballo que fagades e de aí serán as axudas extra, pero este ano, o sea, do tempo que leva o programa, que caese por, digamos, por mala valoración, creo recordar que foron 3 centros. 3 centros. O normal é que... Despois de varios avisos, de varias conversas cos equipos directivos, de varias visitas ao centro, de varios tal. É dicir, a liña que en cada centro se poida conseguir, por eso decía, explicade ben as dificultades, porque eso se valora tamén. Si ti eres capaz de conseguir... Si eu emprego, digamos, este toro de tantas, digamos, funcións da biblioteca e tal nos claustros, cando vou a un claustro intento convencelos, emprego todo este discurso que empregastes vos, asusteos a todos. Bueno, pero a ver, nos non estamos no claustro, estamos con vos. Claro, estamos con vos. Estamos con vos. Estamos con vos. E vos xa estades dentro. Vale. Bueno, pero xa pasastes por unha boa criba, Quero decir que sentimos en ese caso esa sensación, espero que non sea común a todos, esperemos que non, e en todo caso sabes ti, sabe todo o mundo, o sea, todos os que estades aquí, os que non están tamén o saben, que estamos dispostas a axudar no que podamos nós, que é bastante limitado. Entón, calquera, incluso... En ningún momento cuestionei o vosso traballo, me parece que está... No, o único que digo é... Cando decías da axuda de tal, que sí, que a veces incluso, e non é a primeira nin a segunda vez, que a veces desde o centro, porque estamos vendo no, sabes, perdona, que me costa falar con alguén que non consigo. No, pois mira, é que a veces, cando estamos aquí no centro, non nos damos conta de como solucionar un determinado tema. E non porque non saibamos máis, sino porque nós estamos fora. E non é a primeira vez que falando, oye, pero cal é a dificultade que tendes? E lle das unha volta. A ver, sabes? Entonces, cando teñades algunha dúbida, intentade, polo menos intentade, se podemos, nós, darnos a nosa visión desde fora do centro, efectivamente, desde fora dos problemas específicos que tedes en ese centro, pero tamén co coñecemento que temos un pouco de todo o programa e tamén porque somos docentes e aí estivemos, estivemos en bibliotecas escolares, non nacimos antes. Gracias a todos e damos paso á mesa seguinte.